Nós presentamos uns eleccións para facer política e explicar as nosas propostas e, en todo caso, manifestar ante a ciudadanía as nosas posicións. E logo que seña a ciudadanía quen xulgue e quen toma as decisións oportunas cando tiña que facelo. Insisto que nós non somos fiscais nin policías. Pero todo isto que está acontecendo que a RPT, como dice o refrán, daqueles polvos temos estes lodos. Todo o referente á política persoal deste Concello dame vergonza. Teño que dicirlo así, sinto auténtico asco. A elaboración desta RPT é un capítulo máis desta secuencia de actuacións en política persoal que é completamente vergonzosa do que está pasando en Outeiro do Rei. Eu digo así porque o sinto. Estamos falando dunha RPT que foi creada, que foi reformada única e exclusivamente para subir o salario a 3 persoas. Iso hai que dicirlo así. A parte, sin entrar en detalles, todos sabemos quen son esas 3 persoas. Unha RPT feita sin cumprir ningún dos requisitos sin cumprir moitos dos requisitos que a lei exixe para que sean cumpridos. Como pode ser, por exemplo, que se cite os representantes dos traballadores e traballadoras para unha negociación previa. Que a lei di concretamente que se non se dá, esa negociación é nula de pleno dereito. Non se fixo en ningún momento. Unha RPT que foi feita con un informe desfavorable, contundente, do servizo de intervención deste Concello. E ainda así, tirouse para diante igual. Unha RPT onde se utilizan as funcións que fai unha traballadora dunha empresa privada para dicir que o fai un funcionario para a súa vez subirle o salario ou subirle a categoría para cobrar máis nesta RPT. E iso fixos nesto que se contempla. Un RPT sin informe de secretaría, porque temos un secretario que terá moitos defectos, como temos todos, pero non é tonto. Non é tonto. E non fixo o informe correspondente, porque non quería facer un informe falso. Non votou a favor, ele non ten que votar, alá os que votaron a favor destas historias. Pero o secretario, como non é tonto, non fixo o informe. E non existe informe de secretaría para facer esta RPT. Non hai por onde pillala. Consecuencias desta RPT, que nos atopamos con traballadores que, cunha categoría dun nivel C, o equivalente a un FP ou un bacharelato, cobra máis do que cobra un funcionario do Grupo A, un médico ou un profesor da Xunta de Galiza. Esa é a situación do Concello de Outeiro do Rei. Mentres que ao mesmo tempo hai peós por aí adiante, o propio alcalde está encaixado de que perxudica que se suba o salario mínimo, porque ten peós aos que ten que subir o salario porque sube o salario mínimo interprofesional. Iso é completamente indecente, é a miña opinión.